Hoxe, en Cuestionarte Mil, Cristian Villamide. Cristian, en que outra etapa histórica lle gustaría ter vivido? Sen dúbida nesta, na que me tocou vivir. Está chea de posibilidades para a creación e tamén moita facilidade á hora de ampliar os coñecementos, ademais de múltiples soportes para a expresión artística. Que obra artística lle gustaría ter feito? Hai moitas, desde logo, pero podía destacar Cloud Gate, A Porta da Nube, de Alice Kapoor. Cal dos museos que visitou o impresionou máis? Bueno, estou entre dous, o Museo do Prado ou o MoMA de Nova York. Nesta máis atópase moitas obras que me interesan e que teñen relación cos meus comezos artísticos. Cal é a súa corrente artística preferida? Non sabería por cal decatarme, xa que todas me interesan moito, pero citarei o land art ou o arte conceptual. A cal das súas obras lle garda un especial cariño e por qué? Estaría entre dúas. Fecundacións mortas sexta, unha obra de 1969, que actualmente está na Consellería de Cultura do edificio da Multiusos da Xunta, e Inhumación, unha peza que foi presentada o ano pasado no Centro de Arte CAP de Burgos. Se puidese roubar unha obra artística para ter na casa, cal sería? Bueno, esta é complicada. Bueno, creo que escollería o can semiafundido na area de Goya, por ser unha obra con moita forza, expresividade e unha increíble modernidade.